Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar na que faremos balance de como está a evolucionar a campaña do libre marisqueo unha semana despois do seu inicio. Estaremos tamén en Noia, onde se van celebrar as terceiras xornadas de exaltación do berberecho e falaremos tamén da festa do marisco que se está a celebrar no Grove. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Semana e media despois do arranque do libre marisqueo cúmprense os peores presaxos. O marisco de talla comercial escasea nos tres principais bancos de Arousa. As malas condicións meteorolóxicas con que arrancou a campaña do libre, condicionada polo forte vento do norte, impediron sacar conclusións sobre o estado dos bancos na primeira semana de actividade. A apertura do libre marisqueo nós coincideunos con moitísimo vento do norte e do nordeste. Non sei hoxe, que é un día que está un pouco de calma, que se pode traballar. Pero nós o lunes e o martes pois collemos moitísimo vento, e aquí nós a parte do lombo e buido non estuvemos indo, nin a Cabío, e aquí nas outras zonas pois colleron o vento de cheo e non podemos traballar moi ben. As perspectivas é que non moito, pois que non encontraron de momento. Sen embargo, nestas últimas xornadas comezan a cumprirse os peores presaxos sobre a escaseza de marisco de talla comercial. Tanto berberecho como babosa nos lombos que non hai, que é de tamaño moi pequeno, hai, pero é de tamaño moi pequeniño, non é comercial. Japónica sí que hai, din que aínda hai bastante en algúns sitios, e fina que é escasa tamén, que non é moita cantidad que hai. Polo que falei no buído máis en Cabío, no buído din que de pouca xente colleu tope, e en Cabío igual. A este respecto, a Asociación de Rañeiros incide na necesidade de cambiar o modelo de xestión, pero que xa elaboraron un plan conxunto apoiado por 6 pósitos da ría. Hasta o 31 de outubro temos plazo para poder entregalo. Nós xa temos o plan de explotación feito, xa está redactado a todo, ora só é presentar, o que estamos esperando para, a ver, cada cofradía ten que pensar un pouco de outras cousas, por se queremos modificalo, porque hasta o 31 temos tempo, por se hai algunha idea ou outra cousa que se nos escapou, estámoslo mirando en condicións para poder modificalo antes do 31. Insisten en que se trata dun proxecto a longo prazo, polo que de comezar a aplicarse tardarán aínda en verse os resultados. Sen embargo, entenden que a única maneira de poñer fin ao declive que ano tras ano sufren os bancos de libre cunha produtividade a baixa. Sabemos que isto non vai ser dun ano para outro, que o repunte, a nosa idea primeiro é que a produción suba, poder recuperar o que é os bancos, e iso leva tempo un pouco, non en 1 ou 2 anos de calquer forma, porque entre que se piden permisos para dragar, para arar e todo eso, todo leva o seu tempo. Pois isto non é como as palomitas, non brota ao momento, fai falta o seu tempo para que agarre o que é a semilla, crezca, quer decir que vai ser un camiño algo largo, pero eu penso que vai ser bo para o sector. Falamos cos patróns maiores de Ribeira e de Rianxo para coñecer os seus principais proxectos tras a súa reelección. Os resultados das pasadas eleccións supoñen un enorme incentivo para seguir a traballar polo interese común da Confraría de Ribeira. A candidatura encabezada por José Antonio Pérez conseguiu pleno de representación na Xunta Xeral, o que avala a boa xestión realizada ao longo destes últimos 4 anos. A xente é sabia, sabe que fixemos unha boa gestión, sabe que os resultados despois están aí, se aplican a confianza, hai cousas que ainda non se puderon facer, pero que están os proxectos feitos, e que si contamos que pronto se ejecute, non? Como temas de luz e agua nos pantaláns, ou que o cambio de luz, muelles de descarga para pantaláns de descarga para ir para a Nova Lonxa. Estamos en ello, sei que se están facendo, pero
contamos que en breve que se podan facer. O marisqueo ocupa tamén unha parte fundamental do programa da nova directiva co obxectivo de recuperar zonas improductivas afectadas polas correntes. Que é regenerar os bancos marisqueros, porque a nós non é que sea o problema de labrar, de limpar ou do que sea, o problema é que cambiaron as corrientes, polo motivo que fora, hai zonas que eran moi productivas e en poucos anos pois chegaron a ser improductivas. Estuvamos mirando con biólogos da Consellería, con xente pois, pagada por nós, pola cofradía, e detectouse que hai unhas zonas que chegan a corriente hasta esa zona e cambian o rumbo, van dar a volta por fora, entonces o que nos pasa que hai sitios que quedan como mortos. E cando pasa un pouco de corriente, pois o que nos están facendo é sacando toda a area que anta temos no banco marisquero e levándolo para a playa de Castelleiras, para encima da carretera. Tamén son moitas as demandas que trasladarán a portos de Galicia. Ademais da necesaria renovación dos atraques, reclaman a dotación de auga e luz nos pantaláns e a mellora da seguridade para poñer fin aos roubos. Unha renovación de atraques que levamos 3 anos con os caducados, poñer aí uns pantaláns máis para os barcos que están na outra parte do muelle, pantaláns con esfingues individuales que teñen un gran problema cando anda vento para ir para o mar porque son horarios diferentes e están os barcos abarroados uns ao costado de outros en filas de 5 e 6 e iso é casi moi difícil. Houve alguna persona que incluso non deixou de ir ao mar porque non podía desmarrar os barcos, non? O que estaba pola parte de dentro. E, bueno, como eses proxectos, o máis principal, que a oleada de roubos que está habendo, intentaremos, cando teñamos todo iso listo, pois a propia cofradía, pois, buscar se a puerto non se axuda, pois, facer un vallado donde están os barcos e meter vigilancia aí e protegernos nos mismos, claro. Seguirán a demandar tamén a construción dun pantalán de descarga nas inmediacións da lonxa. A ampla maioría obtida na Xunta Xeral garántelle a Miguel Ángel Iglesias a súa reelección como patrón maior de Rianxo. Durante os próximos 4 anos poderá dar continuidade a grandes proxectos que xa se iniciaron durante o pasado mandato, como a mellora no sistema de comercialización ou a construción dunha pequena depuradora. Vamos a intentar estes 4 anos mellorar en algunhas cousas que deixamos un pouco abandonadas e intentar mellorar un pouco que é a comercialización dos produtos tanto de pesca e de voo como de xeito. Estes 4 anos fixeronse bastantes cousas, por moito que se diga que non, sí que se fixeron bastantes cousas. En tema de marisqueo mirouse moito, en tema de regeneracións, fixose forza un pouco a comercialización cando se contratou a comercial tamén, aos compradores. A ver, estes 4 anos vamos ir por ese camiño porque vimos que era o camiño a seguir e vamos a intentar ir por aí. A vez tamén vamos a intentar facer unha depuradora pequeniña para consumo propio, como quen di así do sector ou da xente do pueblo. A confraría ten tamén en marcha diversos proxectos de rexeneración de zonas improductivas para conseguir un maior rendemento das autorizacións e garantir así recurso ao longo de toda a campaña marisqueira. Desprazámonos agora a Taboiro, onde se vende inaugurar o novo colector do río Breiro cun sistema de drenaxe sostible. Integrada no Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, a actuación levada a cabo no río Breiro supuxo un avance importante en diferentes aspectos. O máis destacable que permitiu resolver os problemas que presentaba a rede de recollida de augas fecais e pluviais na zona, mediante un separativo, procedendo ademais á renovación do colector ali existente. Pero sen dúbida o máis significativo, como sinalou a propia conselleira durante a súa visita, foi o procedemento empregado, o tratarse dunha actuación de gran singularidade, de referencia en Galicia, na que se aplicaron técnicas de drenaxe urbano sostible. Estamos a falar dunha actuación que a toda agora, pois nun mesmo colector recollíase tantas augas pluviais como as augas fecais, e o certo que tiñanse detectados importantes disfuncións, e o noso obxectivo, o que se propuso foi separar esas augas pluviais e esas augas fecais e facer un tratamento previo a esas augas pluviais antes de vetelas ao río. Estamos, polo tanto, nunha actuación que supón a mellora do saneamento e tamén a recollida desas augas pluviais con técnicas de drenaxe urbano sostible para, recollelas con un tratamento previo, como vemos con estas lagoas artificiais que se han vertidos ao río con condicións de calidade. O alcalde Xoán Xosé Dieste destacou tamén a importancia do proxecto, que posibilitará a eliminación de varios puntos de vertido, cos conseguintes prexuizos medioambientais que causaban. Había aquí un desastre de colector no medio do río, de amianto, que perdía basura por todos os lados,
ha sido sustituído que perxudicaba moitísimo a praia de Barraña, porque chegaban os vertidos ali a través do río. Segundo lugar, non tiña capacidade, ora temos capacidade porque cando iba a agua da chuvia e as aguas de fecais, a tendencia, tal como tínhamos as infraestructuras que as hemos renovado todas e agora estamos con esta fase moi importante, pois botaba por fora e aliviaba. A actuación, ademais da súa importancia medioambiental, destaca tamén pola súa integración na paisaxe, coa construción dun espazo verde e un paseo fluvial de algo máis dun quilómetro de longo, que unirá o casco urbano coa praia de Barraña. Un espazo no que non falta nin o mínimo detalle, con paseos e pontes de madeira, mobiliario en todo o percorrido e unha coidada iluminación para disfrute de veciños e visitantes. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O cociñeiro Paco Roncero e a xornalista Ángeles Barceló participarán na terceira edición da exaltación do Berberecho de Noia, que se celebrará entre o 18 e 21 de outubro. O cociñeiro Paco Roncero e a comunicadora Ángeles Barceló serán os protagonistas da terceira edición das xornadas de exaltación do Berberecho, organizadas pola Confraría de Pescadores de Noia. As xornadas presentadas esta mañá no Concello desenvolveránse a vindeira fin de semana, do 18 ao 21 de outubro. Esa é a terceira xornada que levamos de exaltación do Berberecho, e as dúas anteriores foron todo un éxito, non? Como sabedes, viñan os hermanos Torres, veu Chicote, este ano ven outro cociñeiro popular, e, bueno, o noso que queremos é promocionar canto máis o Berberecho. Xa levamos uns anos dándolle moita publicidade e promocionando, e, bueno, porque viven 1.500 familias, como os dixo Pepe, da comarca, e, bueno, invitálos a todos ás xornadas, ase son un éxito como aos anos anteriores. Esta idea que xurdeu un pouco desa colaboración de fai 2 anos ca cofradía, pensamos que sí tamén está influindo en que a marca que eles están potenciando, a marca do Berberecho, vai a máis. Só hai que ver os vídeos, os programas emitidos por os irmáns Torres ou a repercusión mediática que tuvo con Chicote. Este ano pensamos que con este cociñeiro seguirá en esa liña e se buscará esa repercusión, que tamén pode ser que influya algo, pois, porque non, nese interés de compra por parte de xente que pode interesarse na subasta do Berberecho de outras zonas, e creo que é positivo. O último día, o domingo 21, desenvolverase a degustación popular, que este ano terá ademais un fin solidario, xa que o donativo d'€1 por ración irá a beneficio da Cruz Vermella e Cáritas. Unha exaltación do Berberecho que se fará en empanada, en arroz, que será gratuita, inda que este ano, tanto a cofradía como o Concello, decidimos que ese custe que terá de €1, como se pon que é un donativo, intentar que estas dúas asociacións poidamos recaudar algo que se poida axudar ante todas as necesidades que teñen que cubrir día a día. Sempre están colaborando, tanto a Cruz Vermella como Cáritas, e creemos que ese euro que todos podemos aportar para facer unha degustación destas gratuita. Como ven sendo habitual, o programa incluirá tamén unhas xornadas técnicas destinadas este ano a coñecer a identidade da orixe xeográfica do Berberecho galego. Diferenciar a orixe xeográfica do noso produto, do produto foráneo. No sector hai moito produto que se vende como galego que non o é, e con este proxecto que termina e se vai presentar nestas xornadas, que é moi importante para nós, temos unha ferramenta científica para poder diferenciar mediante a xenética o produto foráneo do galego, e en especial o de Noia. Somos o principal produtor español con máis do 75% do produto do Berberecho de toda España, e estamos moi reconocidos nos mercados, pero con esta marca nos queremos reconocer máis, cada vez máis, e que tanto o consumidor como os usuarios do noso produto recoñezan que detrás desta marca hai unha calidade excepcional
e hai unha diferenciación e hai un cuidado extremo pola pesca artesanal. Nos aquí estamos defendendo un estilo de vida, un estilo de pesca artesanal que nos diferencia de outros países. Despedimos o noso informar desta semana dende o Grove, onde continúa a celebrarse con grande éxito a Festa do Marisco. A nos tan só nos queda despedirnos ata a vindeira semana. Estaremos de volta á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. É o evento gastronómico por excelencia. Falamos da Festa do Marisco do Grove. Con 55 anos de historia ás súas costas, o evento volve reunir nun só espazo as delicias máis variadas dos nosos mares. Hemos pedido navaja, berberecho, pulpo, zamburiñas, mejillones, arroz y correta. Piedra, almeja fina, una berberecho, una navajica, una tapica de arroz, un surtido variado. Paellita con marisco de aquí, típica. Un poquito de cada cosa, para variar. Hemos probado casi todas las raciones y nos ha encantado. Bueno, bueno y bueno. A oferta gastronómica, como manda a tradición, é máis que variada e o público rendese a ela. Chegados de todos os recunchos do país e mesmo do estranxeiro, neste arranque do evento xa son moitos os que se apresuraron a facerse coas primeiras racións de produto e a experiencia sei que merece a pena. Nos ha sabido poco, pero para eso están las colas allí para ir a pedir más. Nos atienden perfectamente, comemos bien. Estamos aquí todos los veranos y este verano dije no me lo pierdo. Está muy bien organizado y está todo buenísimo, merece la pena. Es como una especie de tradición familiar y nada, aprovechando que mis padres se jubilan este año, pues una ocasión guay para celebrarlo juntos. Aconsejo a todos que vengan, gallegos, asturianos, andaluces, vasco e todo. Moitas das persoas que hoxe xantaron no Corgo xa son vellas coñecidas desta cita gastronómica. Os que hoxe debutaban na festa recoñecen estar sorprendidos pola dimensión do evento. Es la primera vez que vengo aquí a la feria de aquí de donde estamos, sí, y desde luego me ha encantado. Que es la primera vez y lo he encontrado muy bueno, muy bueno. Volveremos a repetir. Muy bien, muchísimo y más. Sí, nos gusta mucho. La tercera vez que vengo aquí a Galicia y aquí a lo del marisco la primera. Y bueno, el marisco está bueno en todos sitios, pero aquí... A Festa do Marisco do Grove complétase con diversas actividades culturais e musicais. Vaise prolongar ata o vindeiro 14 de outubro. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.